Sí, creo que temos que valorar o que estamos facendo, creo que cada día estamos xogando mellor, hoxe viuse un gran Antela hasta que, bueno, hasta ese penalti que nos pitan que, bueno, que acerca o rival ao marcador e todo se pon máis complicado e a partir de aí vamos a un pouco máis directo, un pouco máis segundo os balóns, pero hasta ese momento creo que fomos dominadores do partido. Estábamos moi ben, hasta o 0-2, despois houve un momento de relaxación que vete que neso 1-2, facemos o 1-3, volvemos a xogar ben, e despois a segunda parte xogamos francamente ben, penso que foron 20 minutos moi bons de fútbol e de control da situación. A partir de aí, pois creo que eles, claro, volven a coller enerxía e volven a apretar hacia adiante e tal, e bueno, houve 4 ou 5 ocasións moi claras para matar o partido e que o resultado fora máis abultado. Tiñamos pensado que xogara Thiago lateral izquierdo, pero tiña algún problema hoxe, non podía xogar, entonces puxamos a Cola aí que xogan calquera posición do campo. Temos descanso un poquinho a Oliver, que estaba un pouco mentalmente, estaba un pouco saturado, entonces temos de descanso. Creo que o suplimos moi ben, que os tres que saíron arriba, Antón, Dinis e Jorge, xogaron francamente ben. Bueno, creo que todos os partidos van ser difíciles, sobre todo contra os rivais de arriba. Na Moreira, imagínome que virán a apretarnos alto e por noso partido incómodo. A ver que nos encontramos, vamos a preparar ben a semana e, bueno, temos descanso hasta o miércoles para recuperar pernas e a ver como se dá.